Hola, que tal, como están? Abrimos o Faladoiro como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe cumpríase un ano das eleccións xerais que lle deron o goberno a Mariano Rajoy, así que na tertulia toca, por suposto, facer balance destes meses de xestión. Rajoy está hoxe en Barcelona participando na campaña electoral catalá. A falta de 5 días para esa cita cas urnas, segue a ser noticia ese borrador en un informe policial que vincula a Artur Mas e a Jordi Pujol cun suposto caso de corrupción e co cobro de comisións ilegais. O que xa está imputado neste caso na operación Pokémon é o alcalde de Lugo, Orozco non vai dimitir, veremos se o BNG abandona o goberno como fixo no caso de Ourense. O rexedor lucense testifica o xoves ante a xuiza que leva o caso. Ese mesmo día se presentan as memorias políticas de Emilio Pérez Touriño. Son cuestións das que imos falar hoxe xunto con esa proposta do goberno que estuda, ese plan que estuda o goberno para darlle o permiso de residencia aos estranxeiros que merquen unha vivenda de máis de 160.000 euros. Á mesa do Faladoiro sentan hoxe a xornalista María Méndez. Que tal, María? Boas noites. Benvida. O profesor de secundaria Jano Leis. Que tal, Jano? Hola, bon. Benvido. Ben, ben. E a profesora da Universidade de Compostela, Alba Nogueira. Que tal, Alba? Benvida Hola. tamén. Bueno, pois temos, dicía eu, moitos temas que comentar. O tempo é o de sempre limitado, así que pídovos que sexades concisos para que poidamos ir pasando de un a outro. E se vos parece, comezamos polo último que eu poñía enriba da mesa, ese cambio na lei de estranxeiría que está estudando o goberno para pois ir menguando o stock de vivendas que temos en España, que é moi elevado. Esa proposta de dar permiso de residencia a estranxeiros que merquen unha vivenda de máis de 160.000 euros, pois iría orientada fundamentalmente cara ao mercado ruso e ao mercado chinés, onde hai xente de moito poder adquisitivo. Eu pregúntovos, pois, que vos parece, se vos parece unha boa idea. Se me permitides, que empece a xornalista. A ver, María. Gracias. Bueno, cierto es que antes de analizar la medida hay que ver en qué contexto se da, ¿no? Teniendo en cuenta que tenemos un stock en este país de 1 millón de viviendas vacías, que no es el problema de que estén vacías, el problema es que es un stock en estos momentos para los bancos de activos que impiden que haya una fluidez del préstamo, ¿no? Evidentemente, mientras los bancos no se liberen de ese, digamos, pasivo, no van a dejar que fluya el capital. Y teniendo en cuenta que hay dos segmentos de población que son potencialmente demandantes, como son las poblaciones china y las rusas, que por otra parte está demostrado ya de que son en estos momentos los compradores, de hecho ya están comprando, sobre todo en el terreno inmobiliario, pero dedicado a oficinas en toda Europa, pues no está mal hacer una medida de este tipo. Evidentemente, rápidamente todo el mundo puede pensar que esto es una forma de cotizar la residencia en un país. En toda Europa existen medidas que estimulan la implantación o, digamos, el establecimiento de gente del exterior de Europa en Europa. Es verdad que se traduce generalmente en cuestiones de inversión de capital, inversiones empresariales, no en la compra inmobiliaria. Pero en este país, en estos momentos, además de necesitar inversiones empresariales, lo más inmediato que necesitamos es sacarnos ese enorme parque de viviendas. Por tanto, cualquier medida que sea, evidentemente después habrá que contextualizarla, porque tampoco es un permiso de residencia indeterminado, ni indefinido, sino que está condicionado, etcétera, etcétera, con todas, digamos, los condicionantes que se puedan establecer, pero sí una medida, en fin, para tratar de aliviar un pouco este stock que tenemos, ¿no? Bueno, pois a María non lle parece mal a medida, a Alba e a Jano? Bueno, eu teño que dicir que teño as miñas dúbidas. Ah, como todo. Eu creo que cambiar vivendas, stock de vivendas, liberar stock de vivendas por permisos de residencia parece unha medida moralmente un pouco forte. A min dá a sensación de que estamos vendendo quizáis o gran capital que tiña este país, que é a dignidade. Se as solucións que para os grandes problemas que ten este país, e para a crise que ten este país, son eurovegas, por unha banda, e por outra banda, cambiar vivendas por permiso de residencia, eu, sinceramente, que quere que lle diga? Pois, teño polo menos as miñas dúbidas. Co que ademais pode supor todo isto, é dicir, e sobre todo ao mercado que vai dirixido, ademais explicitado polo propio secretario de Comercio. Bueno, o que pode haber detrás de todo eso, de blanqueo de capitais, etcétera, etcétera. Bueno, liberar vivendas, stock de vivendas, de acordo. Pero cambiar vivendas por permisos de residencia, sinceramente me parece que. Me parece que é o que decía antes, que é unha cuestión de dignidade. Eu fai pouco, vendo unha reportaxe de Jordi Évole sobre a crise, acordo que había estaba en Grecia e el decíalle a un grego, decíalle, bueno, pero ustedes hablan mucho de crisis, pero yo veo que aquí la gente es alegre. E o grego saleu dicindo, es que mire, es que ustedes, los españoles y nosotros como mediterráneos que somos, aún nos queda dignidad. E eu teño a impresión de que se empeza incluso a mercadear coa dignidade. Por tanto, as miñas reservas. Reservas de Jano Leis. A ver, Alba, con quen concorda máis? María ou con Jano? Bueno, con Jano. Eu creo que repugna casi hasta a nosa memoria histórica como pobo emigrante pensar nunha medida deste estilo, é dicir, que os galegos e as galegas que foron polo mundo, que adquiriron a nacionalidade dos países aos que foron despois de vivir alí e de traballar neses países, pero traballar empezando desde a pobreza en moitos casos, pensemos, digamos, cambiémolo por esta situación, é dicir, que só tiveran a nacionalidade aqueles que tiveran unha cantidade de cartos bastante considerable para comprar unha vivenda, vivir nese país desde ese primeiro momento, pois, con unha certa folgura, no? Entón, a min, desde logo, como galega, paréceme un pouco contrario ao que sempre foi o espírito como co que nos quixemos que nos acolleran noutros países. E incluso despois tamén, e enlazando co que falaba el da dignidade, é dicir, os dereitos de nacionalidade, os dereitos sociais de acceso á vivenda, eu creo que non poden ser dereitos que se sometan a umbrais económicos, é dicir, someter o acceso a determinados dereitos cívicos a umbrais económicos a mí me parece contrario a toda a lóxica de evolución dos dereitos constitucionais nos últimos anos. Xa, digamos, a última cuestión, un pouco que se pode subliñar, partía María da cuestión do stock de vivendas en mans dos bancos. Ese stock de vivendas en mans dos bancos, se o pensamos, moitos deses bancos son bancos intervidos, financiados con cartos públicos, é dicir, cartos de todos nós, e canta xente hai que sin vivenda neste momento, desafiuzada. As medidas que se adoptan polo goberno a pasada semana para paliar os desafiuzamentos son absolutamente precarias e pouco operativas no sentido de paliar realmente ese problema, e resulta que os bancos que nos estamos sostendo cos nosos cartos, esas vivendas, en cambio, non poden ser destinadas a vivendas sociais. Pero, en cambio, sí que lle podemos dar saída a magnates rusos ou a xente pois, de dudosa tamén reputación, porque os rusos e os chinos que veñen aquí con 160.000 euros non son os que abren a tenda na esquina para ter un negocio 24 horas. A ver. A mí me parece bastante, bueno, me parece incorporar el tema de la dignidad me parece un elemento bastante perverso en una cuestión tan clara como la siguiente. La ley de extranjería no se va a modificar en el sentido de que solamente se establece como parámetro de que si tú compras un piso te dan la residencia. No, eso es falso. Además de las condiciones que se vienen cumpliendo en estos momentos, que para es non permitir reagrupamentos, por exemplo, familiares. No, vamos a ver. Además de las condiciones que se vienen cumpliendo en estos momentos, pues que supongo que es el demostrar que llevas unos años residiendo, que tienes un contrato de trabajo o por cuestiones matrimoniales, etcétera. Aparte de los elementos que se están estableciendo ahora, otro de los factores para establecer la residencia es, podría ser, porque simplemente es un proyecto, nada más que un dibujo, un diseño de un proyecto en estos momentos nada más, es el hecho de que tú puedas adquirir una propiedad inmobiliaria. Lo demás es ir contra las corrientes de los tiempos. En estos momentos, el 40% del volumen hipotecario de este país está en manos extranjeras. Y en ningún momento se ha dicho que por eso se ha perdido la dignidad del personal que en estos momentos es propietario en España, o que los propietarios o de los emigrantes que han salido no se le ha permitido o no se les ha exigido un criterio o un parámetro como el que se está exigiendo aquí. El 10% de todo el parque inmobiliario de España está en manos extranjeras. Generalmente Pero los dos colectivos mayores acabas de decir, non lles damos a nacionalidade porque nos agracien ca súa presencia. No, evidentemente claro. no, pero quero a decir, cuestión é quero que decir esto que vai ya xusto que en contra, ti no, me no. dices, esto é unha medida No, no. complementaria das normas de estranxería. A normativa de estranxería nos últimos anos foi modificada nun sentido restrictivo Por supuesto. de impedir o Por acceso á nacionalidade a xente que ten Sí, arraigo sí, aquí, sí, que traballa aquí, que ten familia Bueno, aquí. Os reagrupamentos familiares vamos a están ver, penalizados. habría Chegan mucho todos los días. a xente en pateras bueno, con nenos pequenos que nacen en España e aos que non lle damos a Pero nacionalidade. mira, habría mucho que decir eso porque tú sabes que la primera ley de extranjería que se estableció en el gobierno Zapatero, que fue ampliamente aperturista, después tuvo que hacer un cerrojazo brutal, mucho más restrictiva que la que estaba implantada antes de su llegada. Y fue precisamente por eso, porque de pronto uno, cuando abre las fronteras, evidentemente es muy considerable abrir las fronteras y que entre todo el mundo, pero claro, evidentemente tú sabes que eso tiene un coste social enorme y que un país también tiene sus topes para pagarlo, aunque sea lo más humanitario del mundo, pero evidentemente, y luego está Europa, que Europa, nosotros somos miembros de una Unión Europea que también pone sus límites y ha obligado a España a limitar la entrada de los emigrantes, porque detrás de España está Francia, Holanda, y que tienen sus limitaciones para la entrada de los siguientes. En cualquier caso, Mira, rematamos, no sé por qué entiendo, no sé por qué hay que decir que resulta que los que vienen con dinero de China o de Rusia son o del mercado negro o que son narcotraficantes. Bueno, mire, los habrá de todos los tipos. No hay que olvidarse que la economía china en el último decenio ha multiplicado por 10.000 el número de personas con rentas más altas que incluso que las europeas, con capacidad de salir y comprar una segunda residencia. No pasa nada porque vengan aquí o se vayan a Holanda. Non hai que darlle nacionalidade, eso no, pero ninguén impide eso. No es nacionalidade, es un permiso de residencia y con todas las cautelas del mundo, porque es de un periodo de tiempo que sería revisable, etcétera, etcétera. O sea, no se puede decir que en calquera caso, en calquera caso, eu creo que non ocultarás que hai un proceso de mercantilización do que significa o permiso de residencia a cambio de pisos. A mí eso que realmente me produce, dixen, polo menos reservas, como mínimo reservas. Segundo lugar, o propio secretario de Comercio fala de unhas comunidades moi definidas. Si estamos falando no, de que esto pone, ejemplifica que los dos mayores inversores son en estos momentos chinos y rusas. Vale. Ya, evidentemente, pero si viene un americano ou un argentino tamén se le aceptará. Eso es bueno, una tontería. Pero está claro cal é a intencionalidade. Dirixirse a un determinado tipo de público de uns determinados Porque países. son los que más demandan en estos momentos, hombre. Bueno, no está dirigido a ese público. Eu outro día vi unha reportaxe, non me acordo en que medio de comunicación, donde falaba precisamente da venda de pisos estranxeiros e na Costa do Sol e no Mediterráneo español, e os promotores os promotores inmobiliarios de aquí estaban dirixíndose ao mercado irlandés, ao mercado sueco e ao mercado escandinavo. En ningún momento mencionaron nin o mercado chino nin o mercado ruso, en principio. Pero bueno, eu creo que o feito son los maiores demandantes ahora segundo sí. lugar, en terceiro lugar, non é certo que en toda Europa haxa medidas dese tipo. Medidas deste tipo solamente as teñen impulsadas a cambio de adquisición de vivendas que eu saiba, Irlanda e Portugal. No. Irlanda los demás e Portugal. he dicho, exigen capital de inversión. En los demás exigen capital de inversión. Exactamente. Exactamente. A mí si como tú medidas, vas a abrir unha bueno, empresa, te dan un permiso de residencia E eu está eso claro, me parece sí. máis correcto. Sí. A min eso me parece moito Sí, máis sí. correcto. Como para fomentar a inversión, Sí, sin que se duda, dean sin duda, facilidades de este sin tipo. duda. A mí me parece correcto. Sí, sin duda. Lo que pasa es que Luego no hai creo que outra nadie opción. venga en estos momentos a invertir a España. Eso es, bueno, o sea, quiero no, decir, hacer pero es que medidas demagógicas pero es que es entonces, estupendo. no, Y entonces es que abrir no es el panel y decir, oiga, No, damos no. permiso de residencia a Pero los es que vienen a invertir, cuando sabes que en estos vamos a ver, momentos España é que eu no creo es que un país atractivo Alba para acaba de invertir, dicilo tamén, pues, é dicir, hombre, no, bueno, eu creo sí. que hai neste momento unha necesidade importante en España, pois a mellor de vivenda social, de aluguer, é dicir, que hai que atender tamén ese tipo de necesidades que non Sin estamos duda, nadie ha atendendo. dicho lo contrario, nadie ha dicho lo contrario. Es que una cosa no A mí excluye me lo parece, otra. Me parece que vai sí ser momentos que Alba tamén mencionou, de desfiuzamentos, etcétera, etcétera. Inicial Decir, co que partías señores, ti é que hai un importante stock de vivenda en mans dos bancos, ben, Un e hai millón, un millón. e hai unha importante cantidade de xente con necesidades de vivenda digna. Sí, perfecto. Pero eso, perdón, pero Luego, una y hai unha política cuestión, no es eh? excluyente de la otra, cuidado. En Irlanda yo e lo que Portugal no, son 400.000 euros, eh? Yo, o límite por debaixo. Sí, en sí. España 160. Sí. Por lo tanto, estamos competindo con un tipo Pero, de vivenda mire, perfectamente pero mire, que no mercado español yo podría creo que a tamén veces, ter saídas. Yo creo que tamén a podría veces, ter saídas. Yo creo que a veces los objetivos justifican. Mire, si a mí pasado mañana el sector financiero me abre el grifo del préstamo y del crédito porque se ha liberado de parte de ese stock, de esos activos que tienen que llaman tóxicos, Pues oiga, pues bienvenida sea. Y realmente que a mí un señor chino se compre una vivienda pues en el Mediterráneo, pues francamente no me molesta. Quiero decir, no teño problema. Primero porque no va a ser pero intercambialo con permisos de residencia, intercambialos con permisos de residencia é o camín coyuntural, no lo vas a hacer ciudadano español o europeo, entre otras cosas porque la comunidad no lo permite. Non teño problema ningún para facer un chino ciudadano español. A ver, Alba, que antes me parece que a cortei, non sei sí, si un efeito moral. No, sen querer. Vamos a ver, que hai houbo un argumento tamén que utilizou María, que a min me parece que hai, cada vez que sale hai que rebatilo, porque a min tamén me molesta profundamente, que é o argumento do coste social da inmigración. Eu creo que tamén hai que poñer as cousas no seu sitio. Os inmigrantes, en xeral, foron todo o tempo que chegaron forza de traballo nova, con moi pouco coste social, no sentido de que todos os estudios feitos din que utilizaban moito menos a sanidade que os españois, porque precisamente son xente nova con poucas enfermidades que non estaban gastando, digamos, do sistema de pensións. Entón, o coste social foi moi escaso, foron unha forza de traballo que xenerou moita riqueza neste país, que nos debíamos volver, eu digo, a mirar no espello do que fomos nós, o que traballaron os nosos avós, os nosos pais en Argentina ou en Suiza, e que costaban a esas arcas. E en realidade é moi pouco para todo o que contribuíron a este país. Entón eu creo que ese tipo de argumentos non se deben utilizar, son argumentos que de aí ao racismo hai moi pouquiño. Dios e mío. que sí, é así. E todos Dios os estudios contradín ese tipo de afirmacións. Entón, creo que neste momento, aparte, hai cada vez menos inmigración e seguir utilizándoos me parece que está fora de lugar. Evidentemente que contribuyeron muchísimo al desarrollo económico, pero no tiene nada que ver la emigración que nosotros, nuestro país, tuvo en su día con la emigración que tenemos este día. La emigración española, en su día, cuando llegaba a cualquier país, no tenía ni por el forro los mismos derechos y las mismas capacidades de acudir a los servicios públicos que cualquier emigrante que ha venido a España, y los tiene con todos los derechos, me parece bien. Y si esto es un país, María, y si esto es un, bueno, perdona, sí. No, los emigrantes en Suiza no tenían derecho a la sanidad privada. Suiza, bueno, todos los derechos, é máis, María, están retornados aquí, están cobrando pensión suiza. Están cobrando aquí esto no es una cuestión de racismo, esto es una cuestión que nosotros estamos en la Unión Europea y la Unión Europea tiene muy claro cuál es su política con respecto a la inmigración. E deixámoslo aí. Exactamente. Y impone unos límites, clausus, porque evidentemente tú sabes después que sí es una cuestión de costes y bueno, no es una cuestión de racismo. Deixámoslo aí porque está moi interesante, a verdade que sí, pero eu teño tantos temas que teño que pasar ao seguinte, non? Que quero falar do primeiro aniversario da vitoria electoral de Mariano Rajoy. Entre as moitas reaccións de hoxe eu saliento unha de Esperanza Aguirre que dicía que Rajoy dedicou este primeiro ano na Moncloa a arreglar os entuertos, dicía que deixaron os socialistas para que España poida volver á senda do crecemento. Bueno, precisamente iba a Jano Leis, non? Iba a dicir, bueno, supoño que ti non compartes, non, esa vamos a ver, vamos a ver, esa apreciación a ver si algún día nos libramos da túa amiga Esperanza Aguirre. A ver si nos libramos algún día do tema de herencia recibida. Creo que xa pasou o tempo. Mira, en primeiro lugar, eu creo que facer unha valoración dunha xestión por parte dun goberno hai que agardar 4 anos. Eu creo que eso é certo. É unha realidad que está aí Haberá que ver si a política que se está a facer neste momento ten os froitos agardados. Estamos de acordo. Hasta aí estamos de acordo. En todo caso, o que sí é certo é que hai un ano de xestión e hai uns datos obxectivos que non invitan precisamente ao optimismo. Eu podo poñelos enriba da mesa. Pero é que en segundo lugar, para min hai, si quere, a maior crítica que eu lle podo facer a este goberno. Que este goberno se presentou con un plan para sacar o país da crise. Este goberno se presentou con un compromiso de solucionar o problema do paro. E que este goberno se presentou con o compromiso de que baixaría a prima de risco, que se gañaría confianza dos mercados. Ningún desos obxectivos está logrado neste momento. As cifras son realmente escalofriantes. Non hai brotes verdes, non se aveciñan brotes verdes, non se ven horizonte. De hoxe escoitaba incluso a propia portavoz do goberno e a verdade é que intentaba dar explicacións en clave optimista do que estaba a pasar e eu sinceramente me parece que é un discurso que non satisfai a ninguén. Eu creo que non hai motivos neste momento de abondo como para dicir que as cousas van ir mellor de aquí a agora. E sobre todo, para min, o fundamental Rematamos, que aquí se presentou, e rematamos, que aquí se presentou este goberno, se presentou cuns compromisos que non cumpriu. E eu creo que hai igual, e permíteme ser incluso así de contundente, eu creo que hai. Unha mentira de Rajoy cando se presentou a este proceso electoral, porque el sí sabía perfectamente que era o que estaba pasando no país. Entre outras cosas, tiña o señor de Guindos, que traballaba para Goldman Sachs e sabía perfectamente que era o que estaba pasando Bueno, coa crise económica internacional. A ver, María ou Alba, que queira. Yo estoy totalmente de acuerdo con la primera parte del discurso de Jano, pero me parece discordante después con tu segunda exposición. Quiero decir, lo que es cierto es que lleva un año de gobierno y en teoría son 4 años y evidentemente cuando finaliza la legislatura es cuando habría que hacer una regla de input y output, ¿no? A ver si se cumplió o no se cumplió ese programa electoral que en principio creo que está elegido para 4 años, ¿no? Si no ocurre, en fin, ningún contratiempo anterior. Es verdad que tuvo sus claros y oscuros, es verdad que las cifras a un año vista no animan nada. Pero también es verdad que se trata de un gobierno, no de los Reyes Magos. Mire, un gobierno que llega a un país que necesita una reestructuración, pero de los segmentos más claves de la economía, sector financiero, del sector productivo, de casi todos los sectores, incluso de la propia administración. Evidentemente, claro, oiga, mire, yo es que 365 días tampoco da para mucho. Y luego no hay que olvidarse de una cosa, a la hora de hacer el análisis hay que tener en cuenta que durante este periodo se han celebrado 15 cumbres europeas exigiendo por activa y por pasiva un control del déficit. Y eso ha sido, digamos, lo que ha pesado. María, pero eso se sabía. No, pero eso, Cando pero Rajoy vamos, se presenta ás eleccións, pero se sabía. No, si yo no digo que lo sepa, no pero foi o discurso, No, yo no digo que no lo sepa, pero para cumplir ese déficit en la situación que estaba en el país, con la deuda que tenía, que en el momento en que entró Mariano Rajoy, pero si me da lo mismo que se conocía o no, lo cierto es que había 90.000 millones de euros de pasivo en esos, y entonces eso es una deuda que tienes que pagar. Evidentemente el terreno es bastante escabroso para luego plantearlo como una gestión de gobierno que en un año lo resuelves. Complicado. Yo entiendo que era muy complicado. Yo creo que si hay algo que se le puede achacar, a lo mejor es una ausencia o más una escasez de fluidez en la comunicación que ha tenido. Entiendo que también a lo mejor a veces está justificado porque no siempre se puede estar comunicando las cosas, y yo creo que, bueno, que lo que se le achaca de que hay una cierta dilación en las medidas, al menos ha ido consiguiendo que este país aún no entrara en el rescate, que evidentemente lo puede hacer pasado mañana, pero por ahora aún no hemos entrado, con todas las connotaciones y condicionantes que ello conlleva, y que, bueno, habrá que esperar un poco, digo yo, para ver si existen realmente brotes verdes a todas las políticas aplicadas, que por cierto no fueron nada fáciles, ¿eh? A ver, ve Alba Nogueira brotes verdes. Non, todo o contrario, é dicir, é un ano un millón máis de parados, e el dixo que solucionaba eso pois tamén prácticamente como Feijóo, que en dous telediarios as cousas iban a empezar a mellorar e non melloraron, empeoraron. Unha serie de reformas absolutamente involutivas en todos os sectores relacionados cos servizos públicos, os recortes en materia de sanidade, en materia de educación, en materia de servizos sociais, a lei de dependencia, etcétera. É dicir, foron un detrás de outro. E non no sentido de aforrar cartos en absoluto, é dicir, unha boa parte das medidas son para adoptar solucións máis costosas. O recurso que está, por exemplo, adoptando Madrid nos últimos tempos, que fixo Galicia tamén, de ir a concesións privadas no ámbito sanitario, o único que fai é encarecer o custe dos servicios e facelo menos eficiente, e tamén, ao mesmo tempo, recortar, digamos, na calidade das prestacións aos usuarios. Pero non só é no ámbito económico, o marasmo bancario é descomunal, é dicir que fixeron ya lo era, ya no, lo era. Perdona. Lo que pasa é que non había aflorado, a ya cuestión, lo era. A cuestión é que vai polo cuarto ou quinto Real Decreto Lei de reforma do sector bancario e o único que siguen é medrando os ananos e cada vez tendo menos entidades bancarias nunha situación un pouco boyante. E despois, digamos, non só o ámbito económico, no ámbito nacional, no ámbito do recoñecemento dos dereitos que teñen como nación Galicia, Euskadi ou País Vasco, o que é evidente que este ano os lumes non se atenuaron, medraron. Outro ámbito donde eu creo que a postura do Partido Popular totalmente errada, no caso da recurso contra o Estatut de Cataluña e a xestión posterior, están levando á situación actual. É evidente que quen non se atopa cómodo no Estado ten que buscar outra saída e nesta situación é difícil que a postura do Partido Popular sentirse cómodo no Estado español. A última, o ámbito dos dereitos da cidadanía, dos dereitos cívicos. E E iso non costa cartos. Todas as medidas son medidas de involución incluso se está falando de perseguir a xente por convocar manifestacións en internet, é dicir, que son medidas absolutamente involutivas propias de alguén que ten unha concepción autoritaria e antidemocrática da sociedade. Todo moi breves, por favor, o que queirades apuntar. A ver, María, algunha cousa, bueno, non? Yo tendría que contestar muchas cosas, pero como sé que la moderadora me limita el tiempo y además con razón, solo me voy a centrar en una pequeña cosa, en el sector financiero. No quería hacer nunca referencia a la herencia recibida porque ya me parece baladí hablar de ese topicazo, pero es que a veces tengo que echar solamente como ejemplarizar, perdona, todo el discurso que tú acabas de tener. En el 2010, cuando Zapatero dice que el sector financiero de este país tiene un músculo increíble, mire, se estaba haciendo añicos, se estaba cayendo. 5 años antes, ya el sector financiero en Europa estaba sometido a una profunda revisión, reordenación y reestructuración que costó muchísimo dinero. Y nosotros lo dejamos para 5 años después, incluso con un presidente que decía que había músculo financiero en este país. El no haber querido acometer una reforma financiera en ese día o en esos tiempos cuando a lo mejor era momento de hacerlo, nos hubiera evitado llegar a estas reformas financieras tan enloquecidas como las que hemos tenido que soportar durante el último año. Porque, claro, participación Feijóo, por exemplo, na decisión das caixas. Porque, por exemplo, non tuvo ningunha bueno, si entramos por cosas pequeñas podemos entrar en un debate pequeñas, no, igual de grande. Vamos a herencia recibida, tenemos que empezar a explicar as orixes da burbulla inmobiliaria. E a burbulla inmobiliaria nace co goberno Aznar e co señor Rodrigo Rato cando convirten este país nun grande solar. E este é unha das, precisamente, duns elementos que acaban de agudizar e acentuar a crisis en España. Sí, bueno, pero cuando estamos hablando de tomar medidas en estos momentos, que no es tanto por costes, tú decías que no eran tanto por costes, sino porque es por una especie de ideología que impregna las acciones de un gobierno, ¿no? Eso es lo que estaba diciendo. Por recortes dos dereitos ciudadanos, no, pues, indudablemente. Mire, unha concepción ideolóxica da dereita, eso bueno, bueno, yo creo que el concepto ideológico en este país es que tenemos una deuda que creo que no é a única parte de honestidade que ten este goberno. Está facendo o que realmente dixo que ia facer. Se falades á vez, non se vos entende, xa vos lo digo eu, facédeme caso. Mira, tú puedes hacer las cosas cuando cuentas con los medios para hacer. No puedes, lo que vamos a ver, lo que tú no puedes hacer es generar en estos momentos empleo en un país, ¿entiendes?, en que nadie quiere invertir. Non falo das medidas económicas, María, non falo de falo das outras. Non ten nada que ver está levando adiante. as reformas do Código Penal con deuda nin con costes económicos. Bueno, a lo mejor las reformas parte dun proxecto ideolóxico de reforma e de recortes de dereitos cívicos. Eso é o modelo político e o modelo social que ten bueno, en el ámbito de, que en ese aspecto creo que é honesto e coherente. En el ámbito se está facendo o programa do Partido Popular. Bueno, quero decir, en el ámbito social, evidentemente, creo que no outro lado tiene unos criterios están as grandes que supongo que lo ha respaldado la mayoría de los electores de este país. En teoría está legitimado para hacerlo. María, yo sí, me refiero, suposto, no, eso está claro. Por eso yo no voy a entrar ahí. No voy a entrar, aunque esté o no esté de acuerdo en muchas medidas, pero evidentemente. Ah, hombre, con lo de respeto al Código Penal, yo creo que este país también necesitaba una profundísima reforma del Código Penal, ¿eh? No sé si en, si en esos términos, pero sí la necesitaba. A ver, Alba, no, moi brevemente, porque temos que ir a publicidade. Desde concepcións autoritarias considérase que se resolvan os problemas sociais mediante o Código Penal. Os que traballamos no mundo do dereito sabemos que usar o Código Penal é o último recurso que se pode recurrir nunha sociedade que teña un funcionamento democrático e sano. Entonces, non se resolven os problemas de déficit de participación da cidadanía, por exemplo, prohibindo comunicarse por internet para organizar manifestacións. Eso se resolve de outra maneira, non a través do Código Penal e así moitas das outras cuestións que se pretenden resolver mediante a imposición de penas. Esa non é a vía de solución dos problemas sociais e de recorte dos dereitos bueno, democráticos. yo creo que había muchos ámbitos jurídicos que no estaban abordados y que recoge el Código Penal. Hombre, muchísimos, desde la gestión empresarial, pasando por los impagos. E os datos económicos, María, son clarísimos e contundentes. Produto Interior Bruto de 0,7 na época de Zapatero, último goberno, 1,6 menos. Claro. No, sí, normal. Déficit do Estado, 9.000 millóns máis dende o goberno Zapatero actual. IPC 2,4 ou 3,5 na actualidade. Taxa de paro 3. Pero tú crees que realmente... Número de parados, máis de medio millón de personas máis de paros. E a prima de risco, claro, que estaba en 345, neste momento en ningún momento baixou dos 400. Bueno, pois eu teño que impoñer unha pausa. Sinto, porque que está de verdade que é moi interesante, pero temos máis temas. Serán á volta da publicidade o descanso de sempre no Faladoiro.